non podía ser. Despois cambia, despois hai un proceso revolucionario moi forte no ano 20 e 21 en Rusia, no campesinado. De feito, Lenin chega a decir que o que realmente amenazou a revolución rusa non foron os brancos, sino os campesinos, que empezaron a facer procesos de rebelión, máis famoso de Magno, en Ucrania, pero hai, recorre todo, hasta Siberia, recorre todo o proceso, e realmente aí temos realmente un cuestionamento de categorial de un intento por parte de un partido de seguir mantendo un tipo de relación social que é o valor, que despois se vai a plantexar no apoio ao CULAC a partir da nova política económica no ano 22, que é un intento de aplacar a propia rebelión campesina. Pero realmente o que temos aí é un intento de disolver a comuna permanente, enfrentando os sectores, que terminará na colectivización de Stalin, que é realmente o programa da oposición de esquerdas, o programa económico de Preobrazhensky, de Trotsky, era realmente o que fixo Stalin a partir do ano 19. Deixo aquí porque creo que me extendí moi. No, porque creo que contei o de... No, por mí non, sobre todo por la xente nova, pero non xente que non estaba outro día, pero creo que como estou revisando as miñas notas, creo que xa hai moitas cousas para retomar contigo. Entón, non sei se non van teniendo palabras, que me encargo de dalas, e se non, trago unha primeira pregunta, se queréis. Se querías, tema... Empeza ti. Sí. Bueno, que pareceme interesantísimo esta idea de que a percepción que temos todos de capital como exterioridade e que realmente permite pensar un montón de cousas sobre o presente, sobre a historia e bueno, que sí que é certo que precisamente o capital é tan difícil de combatir porque non o concebimos como interior a nós. Eu penso que sí, a partir de Foucault do postestructuralismo podemos pensar que o capitalismo realmente nos produce a nos mesmos nas nosas subjetividades. Eu penso que ao nivel que opera o capitalismo a nivel subjetivo da percepción. En relación con a primeira parte da tua ponente, que, bueno, a todo isto non pude estar na anterior sesión, entón igual un pouco descontextualizado, quizás isto, pero quería preguntarse algunas cousas. Bueno, eu nunca li moito Marx e que li máis críticas anticapitalistas ao marxismo. Basicamente, unha cousa que se lle reprocha a Marx é que el mesmo caeu nesta trampa da percepción do capitalismo como exterioridade ao criticar tanto o valor de cambio pero non criticar o valor de uso. Entón, precisamente a metafísica mercantil, a metafísica capitalista baséase nun concepto de utilidade, quero dicir, da visión das cousas e de todo o que existe como en función de se lle é útil o ser humano ou non. E precisamente eu penso que a experiencia histórica da Unión Soviética, que se fundou en gran parte nas teses do marxismo, non foi revolucionaria precisamente por isto, porque baseou a súa construcción dunha nova sociedade nesta concepción mercantil de utilidade. Entón, unha pregunta, eu non sei se ten resposta, pero é posible falar de comunidade nun contexto dun proceso de producción? É dicir, porque penso que un proceso de producción é inherente que se funda nun valor de uso e tamén un valor de cambio é inherentemente mercantil, creo. Non sei que pensades a respecto desto, pero bueno, unha pregunta que quería plantear. Sí, bueno, eu teño aquí anotado alguna cousa máis. Claro, como é posible construir unha comunidade sen abandonar por completo a noción de valor? Que penso que Marx, bueno, non estou totalmente seguro, pero penso que Marx non abandonou por completo esta noción de valor, esta metafísica de utilidade. Bueno, xa prácticamente. Eu tiña tamén unha intervención, pero como non hai moitas preguntas todavía,
empeza xa por aquí. Vale, si se parece. Bueno, moi Creo interesante. que teñen bastante entidade a dúas. Muy interesante, realmente muy interesante, porque detrás de todo esto hay unha discusión de metafísica. Realmente, detrás de todo esto hai un debate moi interesante, que además realmente é un debate que está detrás de toda esta cuestión. É un debate complicado, de acordo? Un debate complicado. Eu creo que neste sentido, sin máis, eu creo que máis, por exemplo, é profundamente aristotélico na súa concepción de como plantexa a crítica do valor e da sociedade capitalista. A sociedade capitalista basase en separacións. Se teríamos que definir o capitalismo, eu o definiría con unha palabra: separación. O sea, separación primeiro dos medios de producción, da forza de traballo, ¿no? Esa é a separación básica, ¿no? Que será, pues, históricamente nos procesos, conocemos, de cercamentos de terras e moitas outras cousas que se producen nos albores, non? No caso do capitalismo. E efectivamente separación da... O sea, vivimos permanentemente en lógicas dicotómicas en esferas de separación, ¿no? Dentro desa separación está a cuestión do valor de uso e do valor de cambio. Toda a teoría social que desenvolve o capitalismo, a modernidade, tamén asume esa separación. É dicir, a separación tamén está na política, non na economía. É dicir, entre, por exemplo, entre os representantes e os que representan, ¿no? Entre o Estado e o povo, digamos, ¿no? A separación. Eso está na obra de Hobbes, por exemplo, ¿no? Pero despois temos as separacións tamén na estética, ¿no? O artista, o arte, ¿no? Como unha forma parada. Tamén na ética, ¿no? A cuestión a partir da modernidade constituyense as éticas normativas, ¿no? A cuestión da ética como legislación, ¿no? Que non ten nada que ver coa ética clásica, por exemplo, da ética como de Aristóteles, ¿no? Que é unha ética da virtude, non unha ética da norma, ¿no? Bueno, porque se separa a vontade do ben. O ben colócase como un ben superior, eso saben do medievo, ¿no? Por a cuestión da teoloxía, ¿no? O ben sepárase da vontade da persona, do suxeito, ¿no? Aparece como un elemento que está inalcanzable, ¿no? Entón, a modernidade son separacións, todos son separacións na modernidade. E nós mesmos somos individuos separados como productores individuais, aillados, que competimos entre sí. Toda a lógica do valor implica separación, implica competencia, implica individualidade, implica allamento, ¿no? Pero claro, así non se pode vivir. Así non se pode vivir. Ninguna sociedade, xa dicía Adam Smith, non? Na teoría dos sentimentos morais. Ninguna sociedade podería existir así. Entón, o capitalismo construye comunidades ficticias. Por exemplo, a nación, ¿no? É unha comunidade ficticia, ¿no? Construir a comunidade, que é o que nos une realmente o diñeiro, ¿no?
o diñeiro unha comunidade, en este caso real, non ficticia. Pero máis aló, o capitalismo como tal non pode ir, ten que construir comunidades ficticias, ten que hacernos creer que hai algo que nos une, non? Algo que nos mantén cohesionados, non? O máis exitoso na historia dos últimos séculos é a nación, a construir a nación, a comunidade ficticia máis exitosa, pero realmente estamos rodeados de comunidades ficticias, sobre todo con todo o auxe recente do posmodernismo. Estamos rodeados de comunidades ficticias por todas partes, non? Pero cando falamos de comunidade aquí, estamos falando de realmente que as necesidades sociais, e aquí digo co valor de uso, digamos, as necesidades sociais non se reparten, non se distribúen, nin se deciden a partir do que o mercado plantexa. O mercado, os produtores independentes van ao mercado con as súas mercadorías e poden vender ou non poden vender. Poden subir de precio, poden baixar de precio, ou poden quedar sin vender os seus excedentes, etc. Poden realizar o valor ou non poden realizar o valor. A partir desa dinámica, o traballo se distribúe. Hai actividades que deixan de existir e pasan a existir outras. Pero todo se decide a través dun mecanismo impersonal, automático e abstracto, que é o mercado, a lei do mercado, tal vez sería así. A forma en que se discuten as necesidades sociais é completamente impersonal e automática. Un proceso automático no que nos ven dados. Estamos gobernados por ese proceso. O sea, o valor de cambio goberna o valor de uso. Efectivamente, nunha sociedade mercantil é así. Por que digo que antagónicamente a forma comunidade é antagónica con eso? E a mellor aí ven a discusión, non? Porque as necesidades sociais non se discuten de esa maneira, sino que hai unha decisión colectiva de que é o necesario, que non está mediada por este tipo de estructura. É dicir, os produtores non se socializan indirectamente e non asisten individualmente, aisladamente a un mercado, sino que as necesidades sociais se estructuran, se definen colectivamente e directamente e personalmente. Non hai mediación a través dun proceso de intercambio. Eso, cando falamos de forma comunal pura, outra cousa son as formas que podan estar contaminadas, porque obviamente hoxe non existe esa forma, pero a forma comunal sería esa, sería como donde a división social do traballo entón organízase a partir das necesidades sociais, non do proceso de intercambio. Esa é a idea. E entón, aí non hai separación. Non hai separación entre os produtores, porque se parte do colectivo. Outra cosa que nos podamos discutir que a partir disso son problemas de tipo antropolóxico, claro. É dicir, a comunidade non é o sea, cando eu falo da transformación de clase en comunidade, aí non vou alegar que existen toda unha serie de cuestións que hai que enfrentar. Os problemas de xénero, os problemas étnicos, os problemas de todo
tipo, que poda a relación coa natureza, aí tamén, efectivamente, pero esa é a cuestión. Entón, aí está, para mí está aí o debate, pero me parece interesante que é unha cuestión de, efectivamente, un problema que ten que ver con cuestións de tipo ontolóxico, de tipo metafísico, sobre que relación hai entre a forma social e o contido social. A forma, como forma comunidade, forma valor, e despois o contido. Pero o capitalismo se basa en separar forma e contido. O capitalismo é permanentemente esa separación que se teoriza, non? Se teoriza na teoría política, onde o Estado asume a través do concepto tamén de soberanía, que é tamén ficticio, porque o povo non decide nada. É dicir, se construye un suxeito ficticio que é o povo, e que ten a capacidade a través dunha representación e iso se separa e asume unha dinámica autónoma. E na economía pasa igual co valor, asume unha dinámica autónoma e que é de tipo feticista, ao final as persoas somos gobernadas por as cousas. Por iso temos esa sensación tamén de que non podemos cambiar nada, porque é unha dinámica automática que nos goberna. O sea, que non é, o sea, o capitalismo é o goberno que fan as cousas sobre as persoas. É unha sociedade tremendamente cosificada. E